que somos produto dos 80, e eu me considero un produto dos 80, si tuvemos unhas inquedanzas que eu agora non vexo, e é máis, vexo cousas preocupantes, porque cando a miña filla, que remata agora cuarto da ESO, me di que a mellor un tercio da súa aula anda con pulseritas con a bandeira de España, que me parece moi ben, que cada un o seu. Claro, seguramente as levan porque son españois. O problema que hai en España que non hai españois, hai moi poucos españois. E entón, claro, chega el himno e non te hace gracia. La bandera, la bandera. Claro, pero que non somos os de esquerdas, digamos, os de máis esquerdas, os que rexeitamos solo eso. A xente da miña idade, a política, quer dizer, que nunca se meteu en nada, amiguetes, tal, el himno de España. Bueno, quita eso, pero que impuso eso? Entendes? Entón, aquí sí quedou unha cultura de que eso é daqueles. Ese himno é daqueles, esa bandeira é daqueles. Eu non teño nin himno ni bandeira, se queres, pero xa está, non? Eu non me vou a pelexar pola bandeira republicana tampouco, pero sei que aquela nin é, nin foi, nin será a miña bandeira, aunque me obliguen a levala no carné de identidade. Eu non fixen a mili por esa razón.